Bueno, pois antes de nada, moi benvidos e benvidas a este acto de presentación do libro Literatura Insólita, unha ollada ao envés do mundo da escrita, de Armando Requeixo, que hoxe temos a grandísima honra de que comparta con nós pois este diálogo que coido que vai ser moi productivo. Permitídeme, en primeiro lugar, agradecerlle públicamente a súa xenerosidade e a súa disponibilidade dende o primeiro momento que o chamei para ver se quería presentar aquí o libro. Iso sí, puxo unha condición, que tiña que estar Esmeralda na mesa canda nós. Así canda nós. Entón, por suposto, para mí tamén é unha honra que Esmeralda nos estea acompañando, que me permitiu, por outra banda, coñecela que non a coñecía. Así que, pois, moitas grazas aos dous por estardes aquí. Tamén quero agradecer a Librería Pelayo que nos ofrece os libros para poder comprarlos, a Editorial Galaxia por ter publicado este exemplar, este magnífico exemplar, o Centro do Viño que nos acolle tamén de xeito desinteresado e o Concello de Monforte por tamén ceder o espazo, non? Nós o que pretendemos hoxe que sexa un encontro amigable, que fagades todas as preguntas que se vos ocurran, entón, en calquera momento, pois paradesnos e ides falando e nos respondemos, non? Na medida que poidamos. Ben, Armando Requeixo é crítico literario, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, catedrático de Lingua Galega e Literatura e secretario do Centro Ramón Piñeiro para Investigacións en Humanidades. Desenvolve dende hai anos un intenso labor de divulgación e análise literaria en xornais, revistas especializadas e medios digitais. É autor de numerosos estudos, edicións críticas e monografías sobre distintas personalidades e figuras claves da nosa literatura galega. Álvaro Cunqueiro, Ánxel Fole, Ramón Cabanillas, por citar algúns. Ademais de ser o presidente do grupo de traballo de Pau de lingua galega, que foi onde eu tiven a oportunidade de coñecelo nese traballo arduo que temos por diante. Ao longo da súa traxectoria, Requeixo foi recoñecido con numerosos e diversos galardóns e premios, entre os que nomeamos o recente Premio Nacional de Xornalismo Gastronómico Álvaro Cunqueiro, polo seu artigo O Contemplador de Estrelas, Álvaro Cunqueiro Gastrónomo, que publicou no suplemento Faro de Cultura do Faro de Vigo no último Nadal de 2025, no que combina rigor científico e calidade literaria. Por outra banda, como decía antes, está con nós Esmeralda Casabianca Rodríguez, que é monfortina, naceu en Piño, na Pobra do Brollón, e isto hai que dicilo porque é moi importante, sobre todo para os pobrenses que temos aquí na sala, ata que marchou estudar a Santiago de Compostela a Filoloxía Galega e se graduou en 2021. Nesa mesma universidade cursou o mestrado de profesorado, no que tivo como profesor a Armando Requeixo, quen, ademais de darlle didáctica do galego, foi o director do seu traballo de fin de mestrado. E actualmente traballa, como non, tamén de profe de lingua galega en Pontevedra. Pois ben, imos comezar entón co libro, se vos parece ben. E eu, antes de nada, gustaríame darlle as grazas a Armando polo ben que o pasei lendo, polo moito que aprendín lendo, que teño que recoñecer que, aínda que son da especialidade de lingua e literatura galega, aquí hai un mundo de información que eu descoñecía, así humildemente o digo, e, polo tanto, quero, públicamente agradecer este labor que, como el di no limiar do propio libro, é un libro para calquera persoa, non soamente para os que estamos un pouco máis versados en lingua e literatura galega, senón tamén para calquera persoa que non teña coñecemento de lingua galega. A min abraioume a cantidade de información que hai non só da nosa literatura, senón da literatura española, da rusa, da americana, da europea en xeral. Isto son palabras. Ademais de coñecer ou de... Notase que amiga, Non, de verdade, digo de corazón. E Ana Otero, que anda por aí, sabe que eu son máis de lingua que de literatura, que é compañeira tamén do Río Cabe, pero gocei moitísimo desta lectura. Entón,
non sei, parecíame moi importante trasladar tamén esta emoción e esta ilusión coa que eu lin o libro. Dúas pinceladas antes de deixarvos falar. No libro son 54, non vou chamar capítulos, 54 artigos, quizáis, nos que se tocan moitísimos temas. O tema da morte, o tema dos ríos, o tema do paraugas, que tanta falta nos fai últimamente, o tema da gastronomía, curiosidades de todo tipo, de todas as temáticas que iremos comentando aos pouquiños. E xa sen máis, cedovos un pouquiño a palabra a vos. Eu quería falar, no limiar mencionas que, para todos os que non lestes o libro de literatura insólita está formado por diferentes artigos que foi publicando Armando ao longo de moitos anos en diversos medios, o Faro de Vigo, pero tamén falaba no limiar de que publicou nun programa da televisión de Galicia unhos anos que varios destes artigos. Entón, a miña primeira pregunta era dos centos de artigos que publicaches, cal foi o proceso polo cal escolleches os que conforman o libro de literatura insólita? Ben, pois vou contestar, non vou facer unha cobra, pero antes diso, permitídeme, creo que agora procede, e non me vou facer odioso sendo moi extenso niso, pero eu quero tamén, e despois vou a resposta, quero tamén saudarvos, dicirvos hola amigas e amigos, grazas por estar aquí. Ten moito mérito, porque o tempo está como está, pero fixadevos como coidan todo, dicíamoslo antes, con Carlos e con Esmeralda e con Fran e con Pilar. A xente de Aula Aberta xa contratou unha tarde na que parara un pouco a chuvia, para que puderedes vir a Enxoito, pero ainda así, bueno, tiñades a intención e xa estaba planificado vir aquí, e iso ten moito mérito, porque pois seguro que había mil cousas para facer tanto máis interesantes. E estou convencido de que se vides é porque teño a dúas fenómenas aquí, que son amigas moi ben queridas comigo, que chamaron por vos seguramente garimosamente. E eu veño feliz, non? Por moitos motivos, e quero comezar por iso. Eu teño que dar grazas a este espazo que nos acolle, o Centro do Viño, confidenciaba antes cos amigos aí na entrada, que eu coñecía por fotografías e por algún pequeno vídeo, pero nunca estivera aquí. E é unha maravilla, tedes un local que é unha alfalla, do que tedes que estar moi orgullosos. Eu non lembraba, despois cando me contou Fran, efectivamente, facendo memoria, sí que recordo da asamblea e tal, pero claro, non me viña nese momento á cabeza que fora tamén aquí a asamblea de Monforte, das Irmandades da Faro, o sea que é un local con tamén moita historia, moita tradición de noso, galeguista e demais. Entón, que o Concello o ceda, pois, xenerosamente, é algo que compre agradecer, igual que a librería Pelayo, que, pois, na persoa hoxe de súa nai, pero tamén da súa filla, de Esmeralda, pois, nos arroupan aquí, achegando a posibilidade de que, despois, se vos apetece, poidades levar o libro ás persoas que non teñades, e incluso, se queredes, despois que vos lo asine, ou que parolemos un pouquiño máis de persoa a persoa. E, por suposto, a elas dúas. Todo isto naceu de complicidades e de afectos amigables. E ten moito perigo, agora vou dicir un alto, ti xa dixeches porque eu hoxe aquí veño a falar de literatura insólita, pero cando un se expón así sabe que poden vir balas como en Matrix por calquera parte. E é verdade que con Pilar únenme moitas cousas, igual que con Esmeralda, pero unha das angueiras que temos en común é xustamente esa das probas de acceso á universidade, nas que os dous somos corresponsables de corrixir probas, preparar probas, etc. E, bueno, teredes fillos, sobrinhas, primos e tal, que estarán trinando, os que teñan este ano segundo de BAC, estean con iso. Bueno, que saibades que non podemos contar moito, pero máis ben, non podemos contar. Tamén trinamos, exacto, non podemos contar nada, os profes tamén, pero que saibades que facemos porque os rapaces e rapazas o pasen o menos mal posible. E menos sabe Pilar, que o ano pasado ata conseguimos, que éramos do Faro da Voz, que puxeran
el exame de gallego este año foi fácil. Que sempre somos o demo con patas. Pero ben, parece que estamos conseguindo que se calmen os dragóns. E no caso de Esmeralda, pois ela tamén o dixo, tamén me unen moitas complicidades, e sobre todo ten moito mérito vela así como está rutilante, porque sobreviviu a unha praga que foi Armando como profesor. Iso tamén ten un mérito bárbaro. Pilar padéceme como compañeiro, e ela agora pois tamén o é, non? E para min é un orgullo, falábamoslo antes á entrada, aquí habemos 3 docentes de galego, 3 compañeiras, e creo que iso tamén pois crea uns lazos, uns vínculos en moitos sentidos para nós, que explican tamén isto do que vimos falar hoxe. E respondendo ao que me preguntabas, Esmeralda, foi complicado, porque, a ver, o primeiro que vos teño que contar é que este libro, eu nunca o pensei como libro. Cando comecei coas miñas entregas da literatura insólita, que son, bueno, unha especie de mini ensaios xornalísticos, non? O xornalismo literario, se lle queremos chamar así logo, eu empecé a pedimento de amigos, directores de suplementos, de xornais, como dicía antes, tamén Esmeralda, pois o narrador, escritor e xornalista Luis Rei Núñez, recordo que durante uns anos me convidou a falar diso na televisión de Galicia nun programa que había de lectura de libros que se chamaba Libro Aberto. Bueno, fui empezando a facer pezas diso para a radio, para a televisión, para os xornais, porque coincidían que había varios amigos que tiñan, bueno, responsabilidades de iso, de dirixir eses medios, eses espazos, que me insistían en que en Galicia había moitas moi boas, e sigue habendo, as persoas que facían o traballo de mediación, é dicir, que facían comentario de novidades de libros ou de cuestións técnicas de literatura, de explicar poemas, bueno, que sabemos os profesores, non? Relatos, etc. Pero que había poucas persoas, eles dicían outra cosa aínda con máis contundencia, pero ben, deixámoslo en poucas persoas, que tiveran unha curiosidade malsá para andar fedellando, vou dicir así, de un modo coloquial e garimoso, para gañar a vosa complicidade tamén, no en vez da literatura, é dicir, no outro lado, é dicir, nas outras cosas que moitas veces non paramos as profesoras a explicar nas clases, porque non temos tempo con eses temarios tan apurados e esas cousas que temos que tal, pero que son interesantes e a xente pois teñen curiosidade por aprendelas e por saber máis delas, e sobre todo, pois tamén moito o noso alumnado, etc. Non? Moitas veces que non coñecemos nos mesmos. Que non coñecemos. Eu aprendín facendo tamén. Eu descubrín moitísimos aspectos coa lectura do libro. Sí, eu vou anotando, un dos procesos é ir anotando e vou sumando pequenos saberes, pero non o sei todo desde o principio de todo, non? Sería horroroso. Vou aprendendo, eu tamén, bueno, vou descubrindo zonas de saber. En todo caso, non o pensei como un libro. Eu funo facendo, respondendo ás peticións das xentes, empecé con isto como haberá 20 anos, os primeiros artigos son de hai 20 anos, e chegou un momento en que, claro, tiña un feixe, Esmeralda, considerable, agora aquí van 50 e algo, dixo, 54, non, contóunos, Pilar contóunos. Si, eu sabía que era sobre medio cento, roda na medio cento, 54, vale. Eu agora debo de ter, non sei, non as contei todas así últimas, tal, porque sigo facéndoas. Inda a semana pasada ou así saiu outra no Faro de Vigo, de ciclismo e literatura. Bueno, cosas que me parece que poden ser curiosos. Hai ciclistas profesionais que falaron comigo e me dixeron, oi, moi interesante, non sabíamos nós que este libro falaba de tal, de tal. Dicir, claro, interesante. Que é o bonito de un libro así? Que lle interesa a xente que moitas veces, comillas, non lle interesa a literatura. Porque lle interesa desde outros lados, claro, se falas de viño e literatura, pois, o que decías ti, Fran, xente que fai aquí catas, cursos de viticultura e tal e cal, a mellor non ten interese por saber de curiosidades, de escritores que escribían bebendo un viño non sei que tal, iso interésame tal. Entón, concita, digamos, pois moitas conversencias, porque é un libro que non está pensado desde o principio como libro, nin está pensado, como dicías ti, só para a xente que anda nos libros, para dicirlo así, non? Entón, custoume, pero eu decidí desde o principio
que o único modo de cortar, porque isto ao final son pequeniños fillos que ten un, doiche unha man, pero doiche outra, o único modo era volver a relelos, porque aínda que tiveron versións primeiras nos xornais, etc., aquí están revisados, actualizados, aumentados, etc. O único modo era lelos e desdobrándome, sendo eu, esquecéndome, porque algúns, claro, se escribía en internos, e xa case non me acordo delas, como se eu fora pois Marife ou a tua compañera, a ver que sensación de lectura me daban a mí. E aqueles cos que eu me divertía máis, sorría máis, ás veces me descubría a mí mesmo rindo, dixen, home, malo, será que algún non lle gusta esta? E escollí os que me pareceron máis a menos. Ainda quedan moitos outros, non sei se haberá unha literatura insólita 2. Esa era outra pregunta que quería facer. A editorial xa me está quentando a cabeza con eso. Eu son, como diría outro, entendede todo isto, acabase de vir unha expresión tremenda á cabeza. Vou dicir, quitadille todo o ferro, é unha brincadeira. Soy un chico fácil. Entón, entusiasmame estas cousas, compartir con vos estas curiosidades da literatura e demais. Entón, se lle apetece, a xente está animada, pois ningún problema, e eu feliz. Hai material, agora deben ir, Esmeralda, escritas como unhas 300 ou así. Así que tería para moito. E sigo facendo, xa vos digo, porque incluso agora eu teño que dicir que, claro, empecé nisto, como lle pasa a Esmeralda, como lle pasa a Pilar, moi noviños, ao final eu teño 54 anos, non son deses coquetos que oculta os anos, digo, sen problema. Empecé a década dos 70 moi bo. Claro, somos de ferro fundido. A ver, empecé moi noviño, con 17, 18 anos con isto, logo levo xa casi 40 anos na historia, temo tempo a escribir moitas cousas, seguramente moitas cousas que non teño moito interese, pero bueno, fixenas con cariño, con ilusión, e sobre todo moitas cousas destas que ti falabas, Pilar, académicas, nas leas nas que andamos xuntos e con compañeros de aquí e tal. Claro, cousas moi profesorais, moi académicas, moi universitarias e tal. E iso está ben para a xente que andamos nisto. Pero isto desde o principio, cando me pediron, e agora explico outra cosa, Esmeralda, pola que preguntabas, como escolliches isto, cando eu concibín, digo, bueno, pois isto pode ser un libro, desde o primeiro momento tive claro, este ten que ser un libro para a xente, non para os profesores e as profesoras de literatura. Ten que ser para que lea calquera persoa, para que poida ler un caixeiro do súper, unha fontaneira, un rapaz que está en cuarto da ESO, en primeiro da ESO, pero que lle gusta ler e curiosear. Un profesional liberal, que é un enxeñeiro, pero que lle gusta ler. Ou unha médica que nos seus aracos libres pois vai pasear e quere curiosear pois tamén sobre o mundo da escrita. E claro, concibindo así, tiven pois moitas alegrías por esa banda. É dicir, moita xente que normalmente non cruzamos, porque amigo Fran, somos amigos de toda a vida, tal, que non están nos nosos circuitos así de cousas literarias, pois achégase a preguntar ou a comentar sobre este asunto, porque non está pensado só para as persoas que están moi especializadas nisso. Non quero que sexa un libro así. Eu quero que sexa un libro que poida ler calquera. E incluso hai xente que me ven, amigos e tal, profesionais do mundo da cultura e tal, que me din, levei o libro a miña irmá, que miña irmá, eu che digo, que sei, non sei, miña irmá é xestora e tal, que ela non lee porque ela prefere ver series de Netflix e tal, non sei que, non sei quanto e tal. Oye, está lendo o libro, e sabes que cada día me ven que ten na cabeza, oye, mira, hai un artigo onde fala Armando de Tárrega. Pois, ostra, para mí é unha alegría, unha persoa que a mellor, pois en principio todo o que se lle ofrece parecelle como moi sisudo, moi tal e cal, que se mete por aí, pois eu sei así, unha felicidade. E non só iso, senón que ademais danos recomendacións. O que lle guste facer o necroturismo, pois temos unha páxina para poder informarnos de determinados cemiterios para poder visitar. Recomendacións de outros libros de estas leas que hai entre escritores, pois escritores contra escritores, de Albert Ángelo, Escritores a la greña, de Julián Moreiro. É dicir, que non soamente fala de curiosidades literarias, senón que a máis aínda nos abre máis campo para seguir investigando, para seguir vendo máis cousas. A mí unha cousa que me chamou moita atención foi o do xadrez.
que teño unha curiosidade inmensa por ir á Catedral de Santiago ver o xadrez de cristal. Pareceume, pois iso, moi bonito descubrir a orixe do xadrez, de onde procede, que temos en Galicia un xadrez de cristal que creo que ten que ser unha pasada, polo tanto, iso, teño curiosidade de poilo ver. Bueno, pois como decía antes, para mí é todo un mundo que hai aquí dentro. Entón, unha pregunta, de onde sacas o tempo para todo isto? Como es quen de traballar no que traballas e despois buscar todas estas curiosidades? Porque ao final isto non está nos libros al uso. A uso, sí. Non está. A ver, pois todos temos a nosa loucura. Eu teño un par de superpoderes deses perversos tamén. Un deles é que chama moita atención a xente, non o fago así sempre, digo, cando necesito, tal ou cal, moitas persoas dime, pero como lees tanto e tal? É verdad que eu leo moito, porque me toca ler, porque a miña profesión, son crítico literario, leo os que están publicados, comento moitos libros, e os que non vedes, porque claro, leo todos os dos xurados literarios, que son moitos originais. Entón son capaz de ler así en diagonal, se me poño, non? Entón, con iso avanzas moito. Menos mal. A ver, non lees decodificando o 100%, pero sí un 65-70 que te chega, digamos, para saber o que estás lendo e tal e cal, e despois determinar se tens que parar con máis tal ou seguir e tal. E outra deles é que outra deses superpoderes, xa digo, demoníacos, é que con moi poucas horas de sono me chega. Eu con 2 ou 3 horas de sono me chega. E ademais na casa, agora que xa somos amigas, estamos entrando en calor, vou confidenciar unha cousa, vai me tirar despois das orellas aquí Marifé, que está aquí, que tamén é da profesión, é traductora, agora vou facer unha cuña publicitaria. Acaba de sacar, porque vos vai interesar por outra cuestión, acaba de sacar, está chegando agora ás librerías, a traducción de Tortura Branca de Nargis Mohammadi, que é a Premio Nobel de 2023, que é esa muller iraniana que viste esta semana, que volveron a meter no cárcere. Como están pasando as mulleres en todos os sitios, pero ali, en Oriente Medio e tal, bueno, pois, se queredes xa podes ler en galego, porque se puxo Marifé con iso. Está publicado por Hércules Edicións. Entón, claro, nós somos vechos da celulosa, andamos diario niso. Temos un fillo, o que temos, que tamén un día xusto Veramendi decolle un libro, xusto Veramendi, en paz descanse, como morreu hai pouquiño, e puxolle Alevín de historiador, tamén, así que na casa comen os libros, Marifé xa me ten feito un José Mota, las gallinas que entran por las que salen, non me deixa comprar máis libros, porque aquelo xa... Habrá que sair da casa. Hai que sair da casa. Bueno, somos xente que nos apaixona as lecturas e tal, a cada un lle dá por unha cousa. Entón, son capaz de ler moito, rápido, procesar esa información, teño boa memoria, vou anotando moito, son curioso, son lecturas, claro, todo isto sae de ir anotando en ficheiros, hai anos en fichas, hoxe ordenador e tal, cousas que, ai, mira que curioso isto, eu non sabía que, sei, lees unha biografía de, eu que sei, de, pois, non sei, que vos vou dicir, pois de Stendhal, e dis, pois Stendhal resulta que escribía, vestíase cunha túnica e andaba pola casa e tal, pois anotas ali, isto é curioso, escribir cunha túnica e tal, como en babuchas e non sei que tal. Despois un día dache por facer un artigo sobre as manías dos escritores, que son moi curiosas, os escritores tamén son rabudos, son raza aparte. Pois, vas ao ficheiro, tes ali moitas cousas, vas ganduxando. Foron nacendo así. E o de dormir, xa digo, eu teño moito aguante niso, e despois temos un sistema de produción industrial. A miña muller e máis eu, porque eu deitome as quimbambas, son desas aves notívagas, entón agora estou empezando a entrar eu en finura, pola noite, cando estou así, hai menos ruido, estou máis así, por exemplo, eu se me escribir a mí mesmo como manías, pois eu son dos de traballar de noite, non? Hai outra xente que madruga moito, lle gusta a primeira hora, eu son dos de noite. Quedo escribindo de noite ou lendo moito, claro que teño que ler moito, e moitas veces vou meditar ás 3 ou ás 4, ou ás 4 e media, ás 5 da mañá. E a miña muller é desas
traballadoras infatigables que se ergue cando aínda se está comezando a adiviñar o día. Entón, hai moitos días en que ao mellor me deito as 4, 4 media, as 5, e me vou deitar e quedo dormido ás 5 menos cuarto e ao mellor ás 6 da mañá xa me di Marifé: Armando, hai que erguerse. E digo eu, pero que hora é? E dime, hora de erguerse, hora de almorzar e de erguerse. E digo, pero que hora? Dixo, van ser as 8. Entón, ergo-me medio zombi, e podo me contar que son as 6 menos cuarto, ou 6, ou 6 e cuarto, ou a hora que sexa, non? Entón, teño moito tempo. Pois con respecto ás manías, vamos botarlle algún aquí a esta xente. Sí. Eduardo Pondal di aquí en Literatura Insólita que acostumaba a escribir os seus varís poemas de pé. Tampouco sabía iso. Sí. Agustín... Hai fotos dele, hai fotos de Eduardo Pondal escribindo así, posto de pé, porque lle parecía que era como moi frouxo. Era máis bardo. O sea, un tipo que era bardo. Era máis bardo, claro está. É unha especie de, como era aquel, Asura Centurix, o de Asterix e Obelix, non? Pois, home, non quedaba ben aí tirado no sofá. Tiña que facer unha cousa rexa. Pois outra manía. Agustín Fernández Paz, quen adoitaba escribir en cadernos de follas amarelas. Eso contoumo el, fomos amigos, en paz descanse, contoumo unha vez en persoa e despois dixo nunha entrevista. Dixenlle, pero que che pasa, Agustín? E dixo, mira, eu rompemos chakras. Eu necesito coller un caderno, el colleu os cadernos, ranchábos ben, e tiña que escribir en tinta escura sobre papel amarelo. E dixenlle eu, Agustín, ese é branco? Empezo a darlle voltas, vou a cociña, collo bebida e tal, hasta que me cambio o caderno non dou. E además, amarelo, que no teatro sei que dá mala sorte, Sí, non é? bueno, pero, a ver, dá mala sorte, eso tamén é un mito que creamos. Eso foi porque Molière, sabedes todos a anécdota, non? Molière morreu un día nunha representación e a de amarelo e ahora pensamos que tal. Bueno, son fetichismos que ten a xente, é dicir, o gato negro e esas cousas. Pois outra curiosidade máis. Xosé María Álvarez Cázcamo emprega de cote bolígrafos de tinta cor violeta e cadernos de papel cuadriculado que vai numerando. Berta Dávila, que empendura os textos nas paredes da casa para ir retocándoos á vontade. E xa, por último, Xina Vega, que se fai cunha bola de neve por cada libro que comeza e cando está atoada na redacción, abanea esta. Contempla o caer das folerpas e deixa que a maxia da inspiración volva a ela tan cunqueriadamente. A mí pareceronme tamén manías extrañísimas que nunca tal escoitei. Hai xente que, xa digo, bueno, pero pasa, a ver, os escritores, no fondo, unha das cousas que demostra este libro é que son grandes xenios da literatura universal da humanidade, que os admiramos polas maravillas que escribiron, pero que son seres humanos igual que a nós, e teñen as mesmas manías igual que a nós, porque nós tamén nas casas, se aquilo non está colocado, isto non me poñes aquí, ten que estar a esquerda, tamén nos, pois eles facían igual. E eses todos que contaches, por exemplo, dos galegos, tiven a sorte, bueno, a Pondal non, claro, Pondal morreu no ano 17, pero os outros coñecinos a todos, moitos deles afortunadamente están entre nós, algúns como Agustín xa non están, e son cosas que me contaron eles ou en entrevistas que lles fixen, etc. E Xina, por exemplo, fai así, efectivamente, ten unha colección moi grande de bolas de neve, porque Xina é especialista en Cunqueiro, e a Cunqueiro adoraba as bolas, coleccionaba bolas de neve. Ainda na súa casa hai a Patriciar, hai algunhas. E entón ela, cando non sabe como seguir, dalle así, ponse a mirar as folerpas como caen, reláxase e vai o tal. E o que contabas, por exemplo, o Pepe Cácamo ten dito, efectivamente, que necesita a tinta violeta, os cadernos así pautados e tal. E o, por exemplo, de Berta Dávila é moi curioso. Berta incluso me chegou a mandar fotos para que vira como é. Resulta que fai para escribir as súas novelas e os seus poemarios, fai como unha especie. Dadesvos conta cando vemos esas series pois de HBO ou de filming ou do que queirades, esas policíacos que ás veces os investigadores teñen un taboleiro onde van poñendo, pois fan así, é dicir, coño chinchetas e vai poñendo na casa unha parede toda esburacada porque vai poñendo capítulo e vai hasta que ten todo o plano e despois ponse tal. Bueno, pois son curiosidades. Hai outros que non contaches de fora, por exemplo, xente que coñecemos todos, Gabriel García Márquez. Non podía escribir se non tiña encima da mesa unhas flores amarelas. Bueno, pois, manías que ten a xente. Pois falaches aí... Gómez de la Serna, por exemplo. exemplo. Gómez de la Serna era un dos tipos
máis incríbles. Ese dedicábase a, si ese sí propiamente a literatura industrial. Producía, vamos, como vos a viticultura heroica. Eso era unha cousa admirable. Encargou, nun momento da súa vida, un gran mesado como de 2 veces de longo isto e un pouco máis ancho, onde acaba así a cadeira de esmeralda, e o que facía é, bueno, claro, en outros tempos, non había ordenadores ni nada, o que facía é dispoñer varios pilas de folios, varias restras de folios, e o tipo escribía 8 libros a un tempo. Erguías, escribía aquí, non sei que, non sei quanto tal. E non mesturaba as historias. Meu Deus. Era un cerebro privilexiado, un xenio deses de literatura. Bueno, pois, claro, as persoas que necesitamos a mellor estar máis concentradas nunha cousa e tal, nesto aí, xa sabes, a diferencia dos hombres e das mulleres, son tendencias, os neurólogos algo diso falan, que vos sodes mulleres, sodes capaces de facer 4 cousas e 4 ben ao tempo, e nos facemos unha e ainda mal, ben, pois este home debía ter un lado feminino que lle podía moito, porque decir, o caso é que saían moi ben os libros, é un clásico da literatura española, escribía 8 en tempo. É admirable. Bueno, hai un capítulo diso que, bueno, fala diso, das manías dos escritores, non? E os dos cemiterios ten tamén sentido. Os cemiterios acostumamos a velos como sitios... Eu agora viña por aquí e tal, estaba entrando en Monforte cando viña agora de Santiago, e vin un montón de xente. Xa non recordaba ben onde estaba o sitio. Por eso, así se vai entender por que eu me extrañaba diso. E dices, pero non sabes que estaba aí? Xa non me acordaba. E de repente vexo un montón de xente tal. E dixenlle ao Marifé, e iso non será, efectivamente, tan notorio. Por desafortunadamente. E a morte, bueno, pois a morte é complicada e é triste e todo isto. Ben, e os cemiterios asociámonos a unha cousa dolorosa, lutuosa e tal. Pero os cemiterios, ás veces, non todos, algúns, son patrimonialmente, arquitectónicamente, sitios bonitos. Hai cemiterios que son moi bonitos. Eses cemiterios tipo inglés, tipo francés, etc. Hai cemiterios que son obras de arte. Que pasa? Que sabemos o que hai ali, hai dolor, hai xente que perdemos e tal. Pero o que é o espazo en sí, pois é un espazo que ás veces é admirable, xa digo, pola arquitectura e pola contorna e tal. E despois, que tamén ali hai moita, e isto parece un paradoxo, moita vida literaria, porque hai escritores onde están arremuiñados moitos dos nosos próceres, pintores, músicos, etc., e tamén escritores. Entón, poderíase, e de feito hai xente que vai ás cidades, vai aos sitios, visita, porque quere ver a tumba onde está enterrado Keats, ou porque quere ver onde está a tumba de o que sei, de Víctor Hugo, ou do que sexa. E en Galicia temos varios deses cemiterios que teñen longa tradición e que son cemiterios, bueno, pois, artísticos. E aquí o Fran e máis eu, que quedamos en que xa somos, bueno, ti xa és monfortino mindoniense. Eu estou aínda en A1 de Monfortino, pero ti xa estás en C2. En Mondoñedo temos un cemiterio dese, o cemiterio vello, un cemiterio, claro, vas por ali andando, é moi bonito, porque está como estratificado, a zona así máis nobre, a zona máis popular e tal, e claro, vas andando por ali, tes a tumba de Cunqueiro, a tumba de Leos Pulpeiro, a tumba de Cesantar, entón, son sitios visitables como visita cultural, vale? E deso é do que falo aí, dos galegos, pero de todos. Unha cousa, por exemplo, que insistes moito e que me gusta, Pilar, é que o libro, eu empeñeime en que, isto é como o lema de Benetton, como era, iguais pero distintos, non? Entón, eu non quixen facer unha especie de gueto de literatura universal e a galega, non. A galega, unha máis, nin mellor nin peor. Damos o mellor de nós, o que podemos ao mundo. E recibimos tamén, con agrado, con os brazos abertos, todo o bo que outros povos nos dan. E eu aí falo, trato a literatura galega en pé de igualdade. E falo deses galegos, que son os que teñen a ti máis conto, Pilar, pero falo dos outros cemiterios, dos outros tal, da morte, por exemplo. Distío da morte pola visita aos cemiterios, pero hai outra entrega que, se tedes despois interese de levar o libro e curiosear, que realmente ides botar, creo, algunha risa, que é o das mortes novelescas. Porque hai xente que a súa mellor obra de arte é como morre. A ver, un tipo que morre porque un paxaro lle solta unha pedra na cabeza, home, vamos a ver, é un modo heroico. Vale, un tipo que morre porque un día se equivoca do fondo dun río, se mete nun río e afoga,
a ver, é unha torpeza, pero non deixa de ser hilarante, estúpido, absurdo, vale? Xente que morre polas cousas, hai un papa que morreu porque lle saiu unha Biblia con demasiadas erratas e colleu tal desgusto que morreu. É dicir, hai xente que morre de modos moi novelescos, que a súa propia morte é unha novela, non? E ben, e hai outro, por exemplo, que fala da morte, pero desde o punto de vista das traizóns póstumas. É dicir, seguramente nunca vos parastes a pensar que moitas desas obras que lemos hoxe e que nos gustan porque son obras, eu que sei, poño un exemplo, a Metamorfose de Kafka. Que bonito, tal, que curioso, un home que imagina unha cascuda ali, tal, que un humano, que non sei que nada. Pero esas obras, o proceso del, que foi a que quedou e tal. Esas obras, coñecémolas, porque Max Brod, que era moi amigo de Frank Kafka, cando Frank Kafka morreu, deixoulle dito a Max Brod, todo o que queda aí inédito, queima todo. E Max Brod díxolle, sí, conta con iso, compañero. Non te preocupes, ti ponte ben. Morreu nin fixo nin puto caso, afortunadamente. Senón non tiñamos nada para ler. E cando se fixo caso, mal rollo. Aquí está o caso, seguro que ibas a dicir ti ahora, de Rosalía, efectivamente. Rosalía cando morreu tamén lle deu a bertolada a muller, lógico, en esos momentos estamos no límite, cada un reacciona como reacciona, dixo, queima de todo, vale? E mandou as fillas queimar todo. Tamén estaba un pouco enfadada. Estaba enfadada do que pasou, da vida que levaba, da dureza da vida que levaba, morguía por alá na Coruña, ela só ali cas fillas, bueno, unha complicación que sabemos todas. E despois, a morte. E ela, recordade que morreu do que se diríamos cáncer de matriz, non? O sea, que non debeu ser unha morte precisamente moi prácida, vale? Entón, bueno, a muller desesperada dixo, queimade todo, dixolles ás fillas. E as fillas fixeronlle caso en todo o que puderon pillar. Houbo algún poema por ali solto que non se decataron que estaba, que foi os que repañou despois Murguía e tal, pero, efectivamente, sabemos, hoxe os estudosos, os especialistas en Rosalía, xa teñen estudado e determinado que había obras que estaban comezadas, que tiñan título, que tal, que perdemos, porque se queimaron. Mirade que pena o que perdemos aí. Bueno, pois eu son dos moi fan das traizóns póstumas. Hai que trazadelas, non hai que fazer, que como vamos a perder ese monumento da humanidade? Pero non sempre se lograron. Entón, hai un artigo que fala disso, das traizóns póstumas, e hai outro que fala dos libros perdidos. Eses libros da historia da humanidade que sabemos que existiron, o que nos arrebataron. Pero que nos arrebataron por cuestións, claro, no 36, porque se queimaron, porque houve unha guerra, porque houve inundacións, porque houve queimas. Hai un outro artigo, por exemplo, que fala da biblioclastia. Diredes vos, que palabroto acaba de meter. As queimas de libros, que foron terribles. Ao longo da historia houve moitos momentos en que se queimaron bibliotecas enteiras, pensad en Alexandría, pero aquí en Galicia, na Guerra Civil, no campo da Rata na Coruña, tamén queimaran libros, e acordádevos dos nazis, algún dos grandes lugartenentes de Hitler era incluso filólogo de formación, queimando libros. E despois recordade Fahrenheit 451 e todo o que sabedes pola literatura. Perdemos moitos libros. Non temos a segunda parte de Aristóteles, da poética de Aristóteles, que se perdeu para a humanidade. Hoxe sabemos que Shakespeare escribiu unha obra que se chamaba Cardenio, que demostraba que lera a Cervantes, bueno, e era unha conexión entre eses dos grandes xenios da humanidade. Perdeuse. Bueno, hai un montón de obras que perdemos, para dolor nos. Bueno, pois, desas curiosidades que non contamos nas clases porque non nos dá tempo, Pilar, porque hai que preparar moi ben o exame das PAU, Esmeralda, pois das que, bueno, me pareceu a min curioso falar aquí, das dedicatorias. Despois, se queredes, leemos un anaquiño. Esa gustoume moitísimo, a do pai. Hai dedicatorias. Esta é bonísima. Esa é moi graciosa. Esa teño libro. Lea que bote unha risa. Non, Leti. Esmeralda, aquí, que nos está moi calada. Esmeralda, lees. Esa é bonísima. As dedicatorias. Hai dedicatorias que valen máis a dedicatoria que o libro inteiro. Este libro, por exemplo, que debedes... Este libro debedes... Perdoa, un segundinho, Esmeralda. Este libro debedes estar dicindo... parece raro, curioso ese libro. O mellor do libro é a dedicatoria. A dedicatoria pon a Marifé, porque dá sentido a todo. E ao noso fillo Miguel, porque sen el nada ten sentido. Todo o resto é igual.
eso é cariño, vale por eso, nada máis. Hai libros moitos da historia que son así, e hai algúns moi graciosos. Eu digo que creo que un dos momentos que máis me gustou para botar unha risa. Como estas hai moitos polo libro, pero para que vexades, isto é como a proba, non? Hai que dar a proba da comida. Tad Williams, creador da popular saga Outland, no primeiro desta pentaloxía estampou: este libro está dedicado a meu pai, Joseph Hill Evans, con amor. En realidade, papá non lé ficción, así que, se ninguén lle conta isto, ende xamais o saberá. Na segunda das entregas, continuou: este libro está dedicado a meu pai, Joseph Hill Evans, con amor. Como xa teño comentado, papá non lé ficción. Ainda non se decatou de que isto vai dedicado a él. Este é o segundo volume. Imos ver cantos fan falla antes de que caia na conta. A terceira parte engadía: isto ainda vai dedicado a xa sabedes quen, ainda que non o saiba. Quizades poidamos mantelo en segredo ata o derradeiro libro. Na cuarta parte sumou: meu pai segue sen abrir ningún dos libros, así que non, ainda non se decatou. Coido que vou ter que llo dicir. Quizais debería de contarllo con delicadeza. E xa na quinta e última entrega concluiu con sorna: todos os presentes, os que nunca lles dedicasen un libro, que dean 3 pasos adiante. Alto, papá! Agardo un intre. Ese boixa, me parece É que é tremendo, é dicir, dedicoulle 5 libros ao pai e o pai non se decatou. A ver, diredes vos, isto non, eso está publicado, están aí, pódense comprar, están cas dedicatorias. É unha cousa increíble. E hai outras tamén de moito ferrete, dedicatorias con moi mala hostia. Ou despois hai outro capítulo dedicado ás trifulcas entre os escritores. Que, bueno, algunhas... Cando decimos, claro, diredes vos, isto é actualidade. Vou decir dos nomes. Pérez Revertes, Uclés, son dos niños de teta. Pero vamos a ver, se García Márquez, xa sabedes, conto aí, bueno, está moi coñecida, pero hai moitas outras, Acordade que García Márquez e Llosa, Vargas Llosa, que non son precisamente dos descoñecidos, se deron de babazadas por unha rapaza fermosísima que lle roubaba un ou outro. Pero bueno, deses hai varios. Hai xente, recordade na nosa tradición, estudamos todos isto no instituto, e oído algúns datos, é dicir, son textos, unha cosa boa é que son textos breves, polo tanto, dades os lidos no intermedio dun informativo ou de calquera programa, entón, non conto, o sea, conto pílulas, non? Pero, por exemplo, recordade o cariño que se tiñan Quevedo e Góngora, non? Hai aí cosas memorables. Que mencionas que Quevedo lle comprou a casa a Góngora para desahucialo. Totalmente. O sea, fixadevos o rancor, a inquina que hai que ter. Bueno, Quevedo tiña moita guerra, Fidalgo e tal. É dicir, pa deixalo, nada máis que tremendo, non? É dicir, é unha cousa, bueno, que moitas veces pensamos que todo o que nos está pasando agora no mundo, pois que é insólito, nunca mellor dito, que tal, e ao final, cando un vai penteando, mirando, e aprendendo e mergullándose no pasado, ve que non hai nada novo baixo o sol, e que moitas destas cousas son unha espiral que se repite con variacións. E as inquinas entre os escritores tal, son seres humanos. Hai moito ego, hai moita competencia, bueno, teñen a súa vaidade, é normal. Sí, bueno, Perdón, Encántame, xa entraron en calor. Sí, que aquí, por certo, bota frío. No, si fai frío. Casi vou fechar, perdón. Sí. No, e mencionaba que a min chamoume moito a atención o artigo, ahora mesmo non lembro cal era o nome xusto do artigo, no que mencionas os escritores que teñan que non se xuntaban co resto das persoas, sobre todo Os misántropos, sí. Falalles un pouquiño porque a verdade que a min, o sea, eu sei que os escritores teñen os seus carácteres e todos os seus egos, pero... Sí, bueno, hai escritores como o resto de... Tamén os hai, insisto, tamén hai mecánicos e tamén hai albanéis, non? Pero hai escritores que efectivamente eran moi desagradables como seres humanos, non? Tiñan un carácter tremendo. Eran xenios da literatura, da escritura, pero eran individuos tal, porque claro, unha cousa que é unha especie de linkeado mental que temos é que como vais, este pintor, pero mira que pintou, que maravilla, é un xenio, é un ser extraordinario, e decimos, e por tanto, un ser bondadoso e tal, non, hai xente que é mala, é ruín, pero é un gran xenio da pintura ou da literatura, e hai xente aquí que, así, efectivamente, hai un artigo dedicados aos misántropos e a xentes que escapan pois
do trato coas persoas, non? E incluso a xente que furta os libros, a xente que era tan, dirían hoxe os nosos alumnos, Esmeralda, tan raruna, que incluso hasta non se soportaba a si mesma. Juan Ramón Jiménez, o primeiro libro de poesía que publicou, despois cando pasou anos, claro, iba mellorando, como todas as cosas da vida, practicando melloraba, cada vez foi sendo mellor poeta, tiñalle tanta tirria aquel libro que se dedicou a ir polas librerías de Madrid e de onde puido comprar os exemplares para queimalos, porque non quería que ninguén o lera, porque lle daba pudor, decía que aquilo era un atrancallado de poesía, é dicir, boicoteaba a súa propia obra, é dicir, hai xente que non se aguanta nin a si mesmo. O caso, por exemplo, de Marcel Proust. Bueno, Marcel Proust, moita Madalena, moita Recherche de temps perdu, e moito que queirades, pero era un repugnante. Tiña que estar metido na casa, todos os ruidos lle causaban un ataque de nervios, tiña tapizadas as paredes para non ir non tal. Diredes vos, bueno, como os meus veciños de cuarto non fan máis que de un ruido. Bueno, pois deses tamén os había entre os escritores, e daban xenios da literatura, pero con un ser humano moi complicado. E despois tamén hai belísimas persoas, non imos dicir que todos os artistas son tal, pero sí que é verdade que hai xente tal. E aquí hai de todo, estaré dicindo vos, sí, está lo vendendo moi ben, e sobre todo está vendendo moi ben Esmeralda e máis Pilar, pero o meu irmán tal só lle gusta o fútbol, non lle interesan os libros, pero aquí hai un sobre fútbol e literatura, que cando lemos de fútbol digo, está moi ben, hai outro sobre deporte, dices, pero iso... Hai un sobre as premonicións literarias que eu non me resisto a que leamos un anaco, que por certo se chama Trump e as premonicións literarias. Que ademais estuvo no exame das PAU. Efectivamente, que foi, pero antes de estar eu de... A mi ben. Hai xente que me di, Pilar, esta temporada, poñerás un texto das PAU do teu libro. Poñer un texto do meu libro. A ver, non vou ser como este tanto ego, pero é verdade que os meus compañeros precedentes dun ano escolleron este texto para exame de selectivo, o cal me trouxo que se dividise a poboación. Os rapaces que saíron ben do examen saúdanme, da hoxe tal, con cariño, e os que non lles foi ben, teño que escapar porque me poñen paquetes bomba. Pero claro que non son culpables, colleron os meus compañeiros. Pero bueno, esta brincadeira é para decirvos que hai cousas, por exemplo, co mundo da escrita e da arte en xeral, que son unha sorte de prognose de bedoiros. Que agora, cando vos leamos esta anaco, ides decir, unha cosa que me preguntan tamén, Esmeralda, Pilar, Fran, esta é unha complicidade monfortino-mindoniense. Claro, somos da terra de Cunqueiro, fabulador, esas cousas que imaginaba Cunqueiro, Selva de Esmelle, Merlín, o Corro, todas esas cousas. Entón, claro, cada vez que falamos de Mondoñedo, Fran, e contamos estas cousas, din, e a min dimo, pero en todas as presentacións. Sempre hai alguén que se chegue e me di, foi entretido, pero inventáchelo todo, verdad? Non me creen! Porque claro, hai cousas, e agora imos ler un anaquiño, se vos parece, que cando as lemos, dis, no, eso non puido ser verdad. Eso que estás dicindo é un invento. Metíxeno no libro, soa moi ben, é bonita a historia, pero eso non foi verdad. Xúrovos que é verdad. Isto todo está documentado, porque que non estea pensado para catedráticos non quere dicir que todo isto non estea documentado. É froito de moitos anos de traballo, de moitas lecturas, e de ir anotando en estudos serios todos eses detalles curiosos. Este das premonicións literarias, que é a páxina que é? 50. Non os conto todos, porque isto é como as películas, non vos vamos contar o final, de tal, pero un par delas que están aquí. Este artigo fíxose cando Trump entrou por primeira vez na presidencia do goberno dos Estados Unidos de América do Norte, non? E titúlase así, Trump e as premonicións literarias, e di, a sempre polémica xestión do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, seguen as mesmas, trae á memoria un título de, e aquí ven o enlace literario, Sinclair Lewis. Sinclair, como os ordenadores aqueles Sinclair, e Lewis como Jerry Lee Lewis, Lewis con W. Ao que non se lle prestara demasiada atención nos últimos anos, un libro deste Sinclair Lewis. Estou a referirme a, aquí poño o título en inglés, pero vou menciono en galego, iso non pode pasar aquí, en inglés é así literalmente, it can't happen here,
Isto non pode pasar. O título do libro era así: isto non pode pasar aquí. Unha fantasía distópica publicada en 1935. Por non dicir despacio. 1935. Vale? Que tal semella fose escrita para describir premonitoriamente a administración deste presidente de Trump. O libro é de 1935. Titúlase Isto non pode pasar aquí. Iso non pode pasar aquí. Iso non pode pasar aquí. Na novela o que pasa, aquí conto o argumento, describe o ascenso do senador Berzelius Van Ripe, un tipo dali, ata a presidencia dos Estados Unidos. Un outsider ao que o seu partido non parece tomar en serio, é medio payaso, verdad? Pero que resulta un hábil orador, populista, falangueiro e cómico, cun don para saber o que a xente lle encanta oír. Unha novela do ano 1935. Retórico incendiario, Weinreich está convencido de que a inmensidade da súa nación ten que volver gañarse e sabe como facelo, expulsando do país a xudeus, a espaguetes, os italianos logo, mortos de fame do leste de Europa e tanto chinés. Elevado deste pulo de limpeza étnica, comeza unha guerra contra México. Esta é unha novela do ano 1935, ainda non nacera Trump. Ao que acusa de provocacións inexistentes. Weinreich, que coida que os Estados Unidos chegaron onde chegaron por culpa de teren dereito ás mulleres, por darlles tanto poder aos sindicatos de traballadores, por non dedicar ao orzamento militar máis recursos, e por ter rematado coa escravitude. Iso é todo malo, para este tipo. Está convencido de que unha rexeneración moral da nación pasa por inverter esta situación e vixiar de preto aos sindicalistas, amordazar a prensa independente e facer calar a artistas e aos intelectuais, pois, como defende a novela, o poder non precisa de excusas. É, que está entrecomillado, calquera persoa que ten $1 millón é superior ao resto. Vale? E digo eu aquí, non sei se todo o que acabo de describir lle soa a alguén, mas estou certo de que é un bo exemplo de premonición literaria, ou se se prefire, prognóstico e mesmo evidencia autorial, unha sorte de anticipación literaria do futuro que non poucas ocasións actúa conxuntamente coa serendipia. É dicir, ti lees isto e dis, isto non pode ser, pero vas a novela e dis, pero ostras, está na novela, no ano 35. Que pasou aí? Sinclair viaxou no tempo? Como foi iso? Xa existía Cubusclán e todo. Xa existía todo eso, claro. Imaginou un mundo así, non? Dúas máis destas, pequenas. Non menos increíble semella o caso do escritor Matthew Shield, quen publicou unha fantasía futurista que describía unha Europa asoballada por uns cruéis asasinos que impedían progresar a humanidade e que queimaban os corpos das persoas. Unha obra que titulou As SS e que publicou en 1895. 4 décadas antes do Holocausto nazi. Outro, el Lester del Rey. Este escritor Lester del Rey, autor da novela Viaxe á Lúa, que é unha novela do ano 1954. Viaxe á Lúa, Lester del Rey. Que esa novela de Lester del Rey principiaba con estas palabras. 1954. A primeira nave espacial pousouse na Lúa e o comandante Armstrong saiu dela. E que vería, como 15 anos despois, acordade, 1969, éramos pequenas, estábamos nacendo, tal, e que vería como 15 anos despois a realidade imitou o seu texto. Non me digades que non é moita casualidade, pero hai máis. Digo outra. Ou incluso o estadounidense Morgan Robertson, que na súa novela Futilidade contaba como o inmenso transatlántico Titán, chamábase na novela Titán, naufragaba tras chocar con un iceberg para morrer por falta de botes salvavidas gran número de persoas. Isto en 1898. 14 anos antes da tragedia do Titán, senón do Titanic, coñecida por todos.
E digo a última porque agora seguimos, se queres, con outra cosa. En fin, estaría ainda o exemplo dos 4 náufragos, e este autor, lémolo todas e todos os que estamos aquí, non recordaredes a cosa, cando diga eu, dices, pois sí, ahora que me dis, é verdad que o Lin cando era rapaza era algo deso. Os 4 náufragos de As aventuras de Arthur Gordon Pym, que é unha novela de Edgar Allan, todos dicimos Poe, a miña muller que é traductora profesional dime que é Poe, pero Poe, porque nos entendamos, vale, que ela é de inglés. As aventuras de Arthur Gordon Pym, que é unha novela de Poe, do ano 1837. Pois ben, nesa novela, logo de varios días a deriva, e sabedores do inminente final, eses 4 náufragos, sabedores do inminente final, se non inxirían algo de alimento, deciden botar a sorte a quen van canibalear, a quen van papar, vale? Acabando por devorar a un deles chamado Richard Parker. O que morre, o que come, chamase Richard Parker. E os outros 3 tiran para diante. Pois ben, eso nunha novela de Poe do ano 1837. Pois ben, en 1884, casi 50 anos despois, 4 náufragos da nave Mignonette, estes reais, perdéronse ao sur do Atlántico e, desesperados ante unha morte segura, comeron un dos compañeiros que se chamaba... Hai que seguir. Richard Parker. Entón, bueno, non me digades que a literatura isto é como a canción de Rubén Blades. La vida te dá sorpresas, sorpresas te dá la vida. É dicir, claro, estas cosas, se empezamos con isto, xa iban 3 clases hoxe, Pilar. Non podemos tal. Pero eu creo que moitas veces, para persoas que ao mellor non están tan afeitas ou non están tan metidas no de literatura, propoñerlles este tipo de aproximación á literatura pode resultar moito máis estimulante. E facer que vexan que a literatura non é algo aburrido, non ten por que selo, que hai cousas que realmente son moi chamativas. Hai outro, por exemplo, aí, non sei se vos gustou, Esmeralda, que é o dos libros raros, os dos libros extraños. Hai libros que ainda hoxe non sabemos que é o que poñen, porque están escritos nunha lingua que non sabemos se é inventada, se mestura de linguas, se é unha lingua codificada, se que é. Está aí, por exemplo, o caso que é moi famoso, planetariamente famoso, do manuscrito Voynich. Tense dito de todo del, que é unha mestura entre linguas amerindias e linguas europeas, que está feito por uns cabalistas nunha lingua inventada. Hai xente que di que é unha especie de libro de unha seita, hai outros que din que é un herbario, hai outros que din que é un libro de oracións, non se sabe que contra pon o libro. É un manuscrito moi preciado que está nunha universidade inglesa e tal, e non sabemos que é un misterio. Non me digades que non é apaixonante pensar que ainda hoxe non somos capaces de saber que poñen libros. Libros que foron escritos a veces hai 400, 500, 600, 700 anos. E como ese moitos outros. Hai todo un mercado, sobre todo medievais, de libros que están por aí, que son manuscritos moi preciosos, que a veces están pergameos, ou son incunables, etc., que non sabemos moi ben de que tratan, nin de que son, nin para que son, se son grimorios, se son libros para, digamos, de curas médicas, máxicas, non sabemos que son. Bueno, pois a mí parece moi curioso contar iso a xente que lle poida interesar o mundo da literatura e, sobre todo, no noso alumnado que están aprendendo este mundo. E despois outras cosas. Hai por exemplo, unha das cosas bonitas desta sección, que non me pasou con outras cosas que fixen na vida, é que, claro, como falo destas cosas tan atípicas, agora a xente pídeme, escríbeme, dime, Armando, fai un artigo sobre... Entón, por exemplo, da bicicleta fixo no baixo pedido, os dos paraugas. Non vos podes imaginar a cantidad de obras, grandes obras da literatura universal que teñen que ver cos paraugas e tamén na literatura galega. O que vos contaba antes, o fútbol, parece que aunque lle gusta o fútbol non lle gusta a literatura, e aunque lle gusta a literatura non. Non. Hai incluso equipos de fútbol de escritores que fan ligas europeas, Champions Leagues de escritores. Bueno, pois é unha cousa curiosa.
os escritores que foron deportistas. Hai escritores... Murakami, eu non sabía. Murakami, efectivamente, que é digamos, Marathon Man, é dicir, o home tal, pero hai outros. Ou Agatha Christie, creo que era surfista. Agatha Christie, que foi unha surfista pioneira. É dicir, levou o surf alá a Australia, ela. Porque era unha devota diso. Hai algúns escritores, este da xeración Vita, non me sai o nome, que foron xogadores de fútbol americano profesionais, tenistas. Nabokov era un gran tenista, despois, bueno, deixaron, tal. Hai xente que tivo que decidir, como Julio Iglesias. Bueno, Julio Iglesias parece que non decidiu moi ben. Pero ben, cando o Julio Iglesias de antes de un mes e medio, logo, decíamos que fora porteiro do Real Madrid e que despois se dedicou a cantar, non? Bueno, pois hai veces en que pasa así, que hai persoas que terían sido grandes deportistas ou grandes matemáticos ou grandes enxeñeiros que tiveron que optar porque a vida dá para o tempo que dá, ou se son xenios de humanidade, pero perdéronse para outras cosas, ou ao revés. Non recordo agora que quen dicías que xogaba o tenis e froito dunha lesión nun nocello, puxos a escribir. Quen era? Pois, a ver, era así, creo que era Nabokov. Pode ser. Me parece que era Nabokov, que xogaba moi ben o tenis, non sei se era el, que estaba no circuito incluso profesional estadounidense, xa iba a pasar ao que sería a nosa ATP internacional, pero claro, tivo unha lesión e o home, bueno, o propio Hemingway o que lle gustaba era o boxeo. Dicíanlle, Don Ernest, vai escribir unha novela? Non, que teño que ir a un combate. Tolkien, efectivamente, o do Señor dos Anéis, aí está. Efectivamente, foi tenista, aí está, xogaba con este amigo seu o do León, os Crónicas de Narnia. Iballes iso, non? Bueno, hai xente que, claro, variou o camiño de vida para un lado ou para outro. O que decimos, incluso hai outro, por exemplo, texto moi, bueno, a mí me parece que pode gustar, que é o das outras profesións dos escritores. Claro, nos pensamos, no, escritor, es que sí, a escritura vive Pérez Reverte, e agora logo empeza o Clés logo, non? Por eso Pérez Reverte está fastidiado, vai gañar máis que ele este paso. Pero ese é un fenómeno de agora, de unha herdanza do século XX que continúa no século XXI, porque entramos nunha vida planetaria capitalista do chamado primeiro mundo, e porque existe o mercado, e a literatura é tamén un produto de consumo. Pero ata o século XVIII, incluso ben entrado o século XIX, os escritores, os que sabían escribir, que eran xente da clase alta e tal, dedicábanse a outras cousas. Outras cousas porque metade deles eran condes, duquesas e non sei que, non necesitaban traballar tal. E os que o facían, pois facíano como políticos, ministros, pois enxeñeiros ou descubridores ou o que fora. Entón, claro, cando un fai o repaso de xenios da humanidade, que escribiron, que coñecemos como escritores, o que non pensamos é o que facían para gañar a vida no día a día. E se pensades no noso redor, na mesma literatura galega, que somos un país a escala, hai os autores que explicaron na clase, Esmeralda, Pilar, metade non, o 95%. Taramancos era taberneiro. Antón Avilés de Taramancos era o poeta taberneiro, xa lle chamábamos todos así, e tiña a tasca típica ali nos cantóns, en Noia, se ainda ides por ali, por Noia, a tasca está aberta, agora leva outra xente, pero ainda está ali. Despois, bueno, foi de todo, porque foi taberneiro neses anos cando regresou de América, pero alá cando estaba en Cali e tal, foi hasta expedicionario, cazador de leóns, como se chama, camareiro na embaixada, bueno, é dicir, hai xente que lle miras o currículum e dis, o caso, por exemplo, dun xenio tamén da literatura universal, Rimbaud. Rimbaud todo o que escribiu, esa xenialidade das iluminacións, de unha sesión no inferno, todo eso que admiramos, que inmenso poeta francés, eso escribiron todos entre 17 e 19 anos. Despois dixo, eu todo tiña que facer, xa fiz. Xa era un xenio da humanidade, xa quedou para a historia da humanidade, e despois que se dedicou? Era virado da cabeza. Marchou alá para África,
a traficar en cousas dicibles e cousas indicibles, a meterse en todo canto problemón había. Hai biografías dele que son tremendas, parecen as de Epstein, son tremendas, con escravos, con xente, bueno, cosas moi heavies. E, bueno, quedou para nós, afortunadamente, facede como que non vistes isto, como xenio da literatura universal. Pero hai xente que ten vidas moi curiosas. E na literatura galega igual. Eu teño amigos e amigas, e vos explicades nas clases, todos explicamos, xente que son camareiros, que son enxeñeiros, que son... A literatura galega está cheo diso, ou xornalistas, ou outras profesións, ou que viviron a cantidade de xenios da humanidade que se dedicaron a cosas. Juan Rulfo era representante de unha empresa de neumáticos. Juan Rulfo, o home que escribiu Pedro Páramo, representante dunha tal. Kafka era un oficinista que estaba ali poñendo xeros e tal, e escribiu todo o que coñecedes. Bueno, hai un montón de xente que fixo oficios pois do máis insólitos e do máis extraños. Bukowski, que foi carteiro. Tamén foi carteiro, por certo, Faulkner. Estaba nunha oficina de correos e cabreaba todo o mundo. Porque, claro, ian ali e dicían, quero mandar unha carta. E dicían, non me moleste que estou lendo. E facía mal o seu traballo. Escapaba. Bukowski incluso ten unha novela súa autobiográfica que se chama Servizo de Correos, que é tremenda as cousas que facía ese home, non? Hai xente que, bueno, traballadores das peaxes da autoestrada, hai, bueno, os oficios máis chamativos. Bueno, pois sobre iso tamén me interesou escribir esta literatura insólita. Xa para rematar con esta última curiosidade, agora acabo de entender, despois de ler o libro, entendín perfectamente por que nos días do coronavirus quedamos en papel higiénico nos andéis dos supermercados. Evidentemente porque os colleron todos os escritores para escribir. E agora vai vos ler aí. E vou dicir outra cousa rápido desto, pero prometo calar. Unha das... Diresvos, pero este home saltou dunha cosa a outra, porque unha cosa que me pediron a xente que quería que os viniera para os periódicos, para a tele, para a radio e tal, era, dicíame, home, son moitas veces xente xornalista, se pode estar conectado coa actualidade. E eu sempre procuraba escribir, pois que está pasando, a ver, que agora a que estamos atentos, o de Trump, pois me escribía unha cosa, agora que está pasando, cando foi, este por exemplo foi no coronavirus, que arramplamos, como sempre, cando hai algún problema, co papel higiénico de tal. Bueno, pois non, hai un artigo que vai agora ler Pilar Manaco que se titula Literatura higiénica, porque non podedes imaginar a cantidade de textos interesantes, algúns de grandes escritores que se escribiron en un papel higiénico. O papel higiénico dá pa moito, hai que cuidar. Así moi rapidiño para que vos quede apetito de lelo. O poeta Miguel Hernández. Cando estaba recluído no reformatorio de adultos en Alacant, foron 4 contos para que a súa muller llos lese o seu filliño: O poldro escuro, O coelliño, Un fogar na árbore e A gatiña mancha e o novelo vermello. Entre xuño e outubro de 1941, escarabellounos como puido sobre 6 pequenas follas de papel higiénico cosidas na parte superior por un fío de cor ocre. Foron o seu testamento literario. No marzo seguinte, deixounos para sempre. É dicir, aí pareceume extraordinario que ata nun papel higiénico se puidese escribir. Que non o iba a ver Miguel Hernández, que os falanxistas sorprenderon e ao final morreu no cárcere. E mandoulle pola muller, pois para o neniño, estes contiños. Escribimos onde tiña, onde podía, home, no papel, naquelas folliñas que tiña e tal. Pero bueno, hai incluso, por exemplo, a nos parecenos unha pasarada de tal, pero no mundo asiático e no mundo, sobre todo nipón e por aí, teñen fascinación con isto. E, bueno, houve unha empresa española, tamén está por aí posto, Pilar, que aí atrás comercializou uns rolos de papel que viñan con poemas e tal, con poemas das rimas de Becker e por aí e tal e tal. O que pasa que non funcionaba, porque a xente en vez de fazer o que tiña que fazer lía. Claro, pero... Bueno, pois nada, se alguén quere comentar algo, senón, pois...
preguntade ou pedide, aproveitade e dicide, fai un sobre Monforte. Pois veña, se queda xa, queda pedido. Sobre unha poboación non podo facer, porque senón despois culo veo, culo quero, vanme pedir os da Pobra de Brollón, tal. Pero bueno, xa buscarei algo onde entren os de Monforte, e xa vos lo mandarei. Do Instituto Río Cave sí que podes. Bueno, hai un sobre literatura de college, literatura, que eso tamén é outro continente. É dicir, as novelas, os libros que tratan sobre mundos que teñen que ver cos estudantes, etc. Unha especie de La Casa de la Troya universal, logo, non? E hai moito, sobre todo na tradición inglesa, encántalles. Chámanse novelas de campus. Esas novelas... bueno, e aquí tamén nos fixeron algúns escritores así máis anglófilos, recordade, por exemplo, Javier Marías con Todas as almas, entonces, esas novelas que pasan con esas intrigas, ás veces de asasinatos medio policiais, ás veces de amoríos extraños entre os profesores da Universidade de Oxford, de Cambridge ou tal, eso encántalles os ingleses e tal. E aquí tamén en España nos últimos anos estivo empezando a facer. Hai, por exemplo, un autor galego que aí atrás publicou que se chama... como se chama, Marifé? Vila Baleato, exactamente, que se publicou unha novela que se titula Campus Morte. É unha novela de intriga que pasa no campus universitario en Santiago. Compraron a todos os da universidade, a ver se saían, a ver se era tal. Bueno, podes escribir sobre todo, todo é literaturizable, porque a literatura é a vida como a vida é a literatura. Ben, non nos queremos cansar, que é moita hora. Espero que pasarades un bo anaco. Eu só quero rematar dándolles as gracias a Pilar e a Esmeralda. Se non fora polo entusiasmo delas, eu non estaría hoxe aquí dándovos esta misa. E sobre todo darvos as gracias a vos porque estivestes aí como campións, escoitando estes desvaríos dun letra ferido, dun amante da literatura.